A matanza do porco, cultura, tradición, claro que sí, é unha... De... Sí, é unha das nosas tradicións, eu diría, máis coñecidas, máis coñecidas porque, amáis, en Galicia do porco aproveitase todo. Non sei en Galicia é no de Galicia. De cintas, pero, eh, decías que, botando unha olla do libro, decía que, non sei sé si se era o autor ou se si era o que escribiu o limiar, que Vicente Feijó, que da Real Academia, un dos dous, decía que na súa casa o porco tratábase mellor que o resto dos animais ah, porque era do que se aproveitaba absolutamente todo, o resto e dos animais aproveitas unhas cousas ou outras pero e dá para este todo dá ano. e dá para distintos tipos de comida uh -huh. o resto dos animais e distintos é moito tipos menos comida, decir, longo de todo o claro, ano a, a, carne fresca, a carne salgada os embutidos a que uh -huh. bueno, pues, eh, Joan Carlos García Porral que é o autor deste libro que edita Fervenza E a matanza ao porco, cultura e tradición, pois divide neste libro en dez capítulos, vai facendo unha descripción, pero non só do que a, a, matanza, sino que el empeza xa polo cebo do porco, é dicir, como se alimentaban as casas, quenes eran os encargados de cada traballo, ten outro capítulo dedicado ao matachín, logo a matanza, salgadura, os embutidos, o curado da carne, pero trae algo eh, que a mí me parece tamén moi interesante, eh? por exemplo, pois, a terminoloxía. Poñía aquí como exemplo que simplemente para designar o labor de sacarlle a grasa tripas, Pues mira, As desingrir, mujeres, ¿no? desenfiar, desenliar, entrepartir, extremar, esgolar, todas esas palabras si sirven mesmo. para, então, ao mesmo tempo fai, pois eso, unha recolleita de de léxico de, de... de léxico que moitas veces que, que moitas veces non que se está que a perder que porque... <laughs> efectivamente, porque xa non se fai, xa e as xeracións de agora xa non estamos acostumbradas incluso, a facer. Claro, incluso había... Eu, eu mesma lembro no, moi pouca sí, matanza sí. en casa Ai, de no, meus avós. Eu, agos. eu sí que eu, eu lembro, lembro sí, pouca. É sí. o que decimos das sí, tripas, de lavar as tripas no río, porque as mulleres iban a, a lavalas para despois eh, enchelas ca carne para facer os, os embutidos. E despois o que se decía que tamén desaparecen oficios. Sí. Porque ao redor tan... da, si, sí. sí. en Que o porco era era unha persoa especializada que sabía como tiña que matalo para aproveitar a eh, a sangre Chichito, cando tal oye. e ahora, moito, bueno, tamén por por cuestións de salubridade, non? Que que xa tampouco se permiten facela como sí, como antes, non? Hai que hai que Ahí... seguir hai outros dous capítulos interesantes porque un é sobre a división sexual do traballo que te dicía antes o do distinto okay, traballo que facían os homens e as mulleres e outro que son rituais alrededor da matanza unha mestura eu creo que entre entre religión e esa parte de Como diría, que temos os galegos así, de isto de Abel Asaila, sabes? Sí, ¿no? sí. De superstición. De superstición, efectivamente. Entonces, por se si acaso. Pues, mira, cousas como de facer a cruz na zorza, por exemplo, sí, que era sí, para sí, que a sí, zorza sí. non se estragase. Uh -huh. Ou, por exemplo, mira, os bacoriños hai que lle cuspir no rabo nacer para que non lles caia. O Sei que hai cousas dese de tipo. Que... Ah. Decir, recolle non só esa tradición de, de como se fai a matanza, pois non tamén rituais. Bueno, um, pois, moi todo, para pois, tanto para conservar, sí, sí, todo o que se xa conservar o noso patrimonio. Mhm, uh -huh. ademais que con, con unhas fotos moi detalladas sí. de todo, de ademais Bueno, de... porque lleu ademais a información ben, non é só dun concello. Ben, eu non sei se son, eu creo que pan por aí, son 10 ou 12 concellos distintos nos que el foi recollendo toda esa información. Mira, eh, eh Información oral nos concellos de Campo Lameiro, Castro Verde, Chantada, Corgo, Dozón, a Estrada, Fonsagrada, Lalín, Mondariz, Oroso, Pedrafito, Cebreiro, Ribadeo, Río, Rodeiro, Vamos, Salotero, Domingo, Santiago de Compostela, San Xenxo, Sabiñón, Silleda, Trago, Medra... Lugo, Coruña, Medra, Pontevedra e Ourense. Non é simplemente recoller una, nun sitio que poda ser unha cosa moi particular. non sitio provincia, sino provincias de galeras, <coughs> como matamos o porco. Pois xa saben unha, unha das tradicións que se está perdendo, pero que creo que ninguén debe olvidar porque a todos nos gusta o porquiño, así que a matanza do porco detallada